Damos paso aos deportes co anuncio da firma de dous convenios entre o Atlético de Ribeira e o Celta de Vigo para potenciar a canteira Barbanza. A asinatura realizouse no Salón de Plenos do Concello de Ribeira. O Atlético Ribeiro e o Celta de Vigo firmaron os dous convenios de colaboración para desenvolver a canteira de ambos clubs. Germán Arteta, como director da Fundación Celta de Vigo, e Juan Funga Iriño, como presidente do Atlético Ribeira, foron os encargados de asinar ambos acordos ante a presenza do alcalde Manuel Ruiz e de dous veciños moi ligados ao celtismo, Antonio Arca, presidente da Peña Celtista de Ribeira, e José Manuel Parada Albite, Suco, que ensogara tanto no equipo da cidade olívica como no Barbanza. Eh, la Peña Albelo de Ribeira se van a gloria desta de colaboración Alcanzada entre el Concello, el Atlético de Ribeira y la Fundación Celta de Vigo, para poder dar continuidad a toda esta tradición, a esta enorme raigambre que ha tenido el Celta siempre en Ribeira y que se vio culminada con la presencia de Suco durante diez años, futbolista, capitán y jugador legendario de la historia del club. y en definitiva pues que todos los ribeirenses celtistas sentimos una enorme satisfacción por este convenio alcanzado. En primer lugar quiero decir que mmm, ya no no estoy yo preparado ya para estas cosas. La verdad que estoy muy muy al margen de todo lo que sucede en Vigo, en Ribeira y en todo. A mí lo que más me alegraría es que el Ribeira, el Ribeira Club de Fútbol fuese un equipo ya de los punteros en en cualquier categoría porque é un de pena que Ribeira tenga 30.000 habitantes e que tengamos un equipo que no, que ni se conoce. Eso é es o único que me duele. Lo demás, lo del Celta ya pasó, lo otro ya va a pasar, pero lo del Ribeira me duele bastante. Eso é es lo único que tengo que decir. En virtude do primeiro dos convenios cunha duración de 4 anos, o Club Ribeirense pon a disposición do Celta de Vigo todos os seus xogadores adscritos aos seus equipos Benxamín, Prebenxamín, Alevín, Infantil, Cadete e Subinil un acordo que leva implícito que o club ribeirense perciba unha serie de cantidades económicas, segundo se materialice algunha incorporación de algún xogador local ao Celta de Vigo. mesmo o Celta comprometese a realizar cada ano un curso de formación e actualización de adestradores. Tenemos al Atlético de Ribeira como, como, una, como si fuese parte de nuestra cantera, de esta manera, ¿no? Vemos, haremos seguimiento de sus jugadores, de su evolución, Y si hay algún jugador interesante, pues hablaremos con Atlético Ribeira y desde luego con primero con Atlético Ribeira y luego con el jugador para que se venga con, con nosotros al, al Real Cruz Celta de Vigo. Y, y bueno, también eh, aparte de, de, de esta aportación que hace el Atlético Ribeira con nosotros, pues tiene unas contraprestaciones por nuestra parte. En este caso, en el caso de los jugadores, hay unos premios por, por objetivos, hai unos prem... O segundo acordo versa sobre a creación dunha escola deportiva de fútbol entre ambos clubs entre os meses de setembro e suño de cada ano dende a categoría prevenza min e subenil. Dito convenio terá unha duración de dúas tempadas. Vean a la, a la peña celtista aquí de que hai aquí en Ribeira que tamén lo mismo. y al jugador suco, que es el jugador más importante aquí en el Barbanza, que estuvo en el primer equipo del Celta, y también sobre todo a la Fundación por, por eh, acceder a, a, nuestra, a hacer este convenio con nosotros, y sobre todo porque va a ser algo importante para los niños de este ayuntamiento, poder crecer un poquito más en lo deportivo y, y las metodologías de trabajo y cómo se hacen las cosas un poquito mejor. Manuel Ruiz quiso respaldar este acordo a través da súa presenza no momento da firma e salientou a importancia do labor que está a realizar o Atlético de Ribeira a hora de potenciar a canteira. Creo que un acordo moi beneficioso para Ribeira, moi beneficioso para o Club Atlético de Ribeira, beneficioso para o fútbol galego, beneficioso para o Real Club Celta de Vigo e, polo tanto, onde poda estar o Concello apoyando vai estar. Eu, cando escoitaba a Germán e xa me había exposto O presidente algunha das partes desacordo, a verdade é que creo sinceramente que van tanto o Celta como o Ribeira na línea que teñen que ir para desenvolver a canteira de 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 Galicia, en este caso para aproveitarse desa canteira un club tan senlleiro como é tan histórico como o Celta de Vigo. O acto rematou co asinatura dos convenios.